informase o pleno vai ser grabado e reproducido nas redes sociais do Concello. Primeiro punto, aprobación da ata da sesión anterior, unha intervención, votos a favor. La mía, porque me comía la interventora en la relación de asistentes. Sí. Entonces, sometemos a aprobación o primeiro punto, aprobación da ata da sesión anterior, votos a favor. Segundo punto, proposta da alcaldía de transferencia de crédito número 8/2025. Conforme consta na proposta, unha transferencia de 39.000 euros que van para mantemento e conservación. Unha intervención neste punto. Votos a favor? Abstencións? Terceiro punto, proposta da alcaldía, modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa por utilización do dominio público no aparcamento municipal do Centro Comercial Finisterrae. Conforme consta a proposta da modificación da ordenanza, sería o precio por hora 1,60 euros, a perda do ticket 8,20, o día completo 20 euros, abono mensual 55 euros, se existe máis dunha praza a nome do mesmo titular, o prezo será de 50 euros mensuais para as seguintes plazas e abono anual 550 euros. Alguna intervención neste punto? Nada, de independentes queremos decir, pero nos íbamos a abster por un motivo. Ben é certo que antes o prezo, pois creo que teño entendido explicar que é o máis barato de España. Gustaríame que o mellor é unha decisión puramente do goberno que se falara ca oposición a chegar a todos a un acordo. É verdad que agora subes a 1,60 €, unha subida de €1, entón como é unha decisión pois, na que non formamos parte, pois vámonos a ser por ese motivo. Ni digo que sexa moito, ni que sexa pouco, pero bueno, é unha subida importante. Por iso nos votos vai ser esta. Vale, a proposta vai en base a un informe da tesorería que consta no expediente, en onde se fai referencia que os custes da comunidade solamente do parque son de 79.000 euros ao ano, tendo en conta, facendo os cálculos correspondentes e poniendo esa cantidad, a ver, explico mellor. E aquí un informe neste xereiro. Partindo da última recaudación, do último ano, do 2022, que cando teñamos parquímetro, pois se recaudaron 28.132,29 euros. O déficit sería moi considerable hasta 79.592. Partindo que temos 110 plazas, facendo uns cálculos estimativos dun bono anual de 5 plazas, poniendo 5 plazas de 550 a 550 euros, 2.750, o bono mensual de 10 plazas a 55 euros cun cómputo solamente de 2 meses, 1.100, e o aparcamento ocasional, tendo en conta 8 plazas por 1,60 por 13 horas por 365 días, solamente computando 8 plazas. Darían 60.736. En total, un cálculo estimativo serían de 64.586 euros. Ainda así, daría déficit. Por eso, se tomou como referencia outros parkings, que eu tamén estuve mirando, que están en casi 2 euros o que é a unha hora, pois, se que fixo un informe por parte de tesorería que se puso esa. Alguna intervención máis? Entonces, votos a favor? Abstencións? Cuarto punto, proposta da Consellería Delegada relativa á aprobación da declaración institucional de Declaración. Declaración institucional 25 de novembro de 2025. Gracias por estar aquí hoxe, 25 de novembro. Non estamos reunidos para celebrar, senón para recordar, denunciar e comprometernos. Recordar as 1.326 mulleres e os 65 menores asesinados dende 1 de xaneiro de 2013. Este 2025 perderon a vida 31 mulleres e 3 menores. Todas estas vidas arrebatadas deixan unha profunda ferida na nosa sociedade,
xa que non fomos quen de protexelas. Cada caso de violencia de xénero é un golpe á dignidade e seguridade das nosas irmás, amigas, veciñas e compañeras. Detrás de cada cifra de violencia hai unha historia de medo, dor e vidas rotas que non debemos olvidar. Denunciamos que hai cada vez máis discursos antifeministas baseados na negación da desigualdade e da violencia contra as mulleres, bulos, fake news, desinformación e teorías conspirativas que minimizan a gravidade da violencia e cuestionan as vítimas. Estes discursos difundidos son un caldo de cultivo para a propagación da violencia e non podemos nem debemos quedar caladas. É moi grave que estes argumentos negacionistas da violencia de xénero vayan calando na sociedade, poñendo en risco a vida das mulleres. Así que decimos que sí, que a violencia sí ten xénero e que se manifesta de moitas formas, a través do control, da desvalorización, da violencia sexual, do acoso digital que afecta moi especialmente as máis jóvenes. Non é un invento ideolóxico, é unha realidade palpable, respaldada, desgraciadamente, polas cifras. E nós, como Corporación Municipal, comprometémonos a seguir loitando contra a violencia a través dos recursos e ferramentas das que dispoñemos. Non podemos olvidar que somos a administración máis preto a cidadanía e as mulleres, por lo que é fundamental seguir traballando en distintos ámbitos, na asistencia ás vítimas, mediante a atención, o asesoramento e o acompañamento, na protección e inserción, sen olvidar un pilar fundamental como é a prevención a través de políticas de educación e sensibilización, nas que hai que seguir insistindo para concienciar a toda a sociedade, porque o objetivo, non olvidemos, é que non haxa ninguna vítima máis. Como se dixo ao principio, non hai nada que celebrar, pero sí moito polo que loitar. Moitas gracias. Votos a favor? Parte non resolutiva de control e seguimento da xestión de órganos de goberno. Quinto punto, dar conta da resolución da alcaldía para coñecemento do número 726-2025 do 19 de setembro de 2025 ao número 813-2025 de 22 de outubro de 2025. Dar conta da morosidade do tercer trimestre de 2025, dar conta do período medio de pago do tercer trimestre de 2025, dar conta da execución trimestral do orzamento, tercer trimestre de 2025, dar conta do esforzo fiscal 2023, dar conta dos custos dos servicios do exercicio 2024, mocións de urxencia, logo se preguntas, ou Partido Popular. Sí, mire, para preguntarle sobre este cartel que apareceu nas redes, na prensa, que estuvo publicado en Niles, averiguou algo máis, o Concello, evidentemente, entendo que non tuvo nada que ver. A mí chamou a atención que no pouco que vin, metacrilato no viño, moi ben serigrafiado, co escudo DLC, co escudo, parece que como adieras novas, tampouco hai tantas imprentas para saber onde se pode averiguar, pero está presentada a Este se puso en conocimiento da Guerra Civil, están realizando as averiguacións correspondentes. A ver se pode saber. Sí, a imagen que nos dou ao principio era bastante... Unha broma de mi mal gusto. Bien, a outra pregunta é o programa este de radio de Miradas Viajeras, onde pagou 14.520 euros, onde nos chama a atención que cando aquí tocamos o tema dos socorristas, usted nos dixo que tuvo que priorizar por motivos económicos, que despois o que pasou. Todos aí, usted ten 3 radios locales a nivel nacional na Costa do Norte, xente que traballa aquí, xente que gasta aquí, aquí nos chamou un pouco a atención ese pago de 15.000 euros a esta cadena que tampouco ten un dial na radio que non puida escutar no coche, senón que hai que ir a internet e buscar. Todos un pouco, se non fundamenta porque é necesario gastar eses 15.000 euros de dinheiro público e non priorizado para socorristas ou outros gastos casa. Vale, o tema do dinheiro no momento que foi o tema dos socorristas, hai que ter en conta as partidas orzamentarias nese momento, vale? Por iso, ao final, en outubro, setembro, podemos facer axustes, como fixemos hoxe, con unha modificación tamén orzamentaria de 39.000 euros que podemos sacar de outras partidas. Cando foi o tema do tema dos socorristas, nese momento, a situación non podía facer ningún tipo de modificación. Vale, iso depende dos tempos, nos tempos que estamos ao longo dos períodos e de como vayan quedando as partidas correspondentes. Por iso podemos facer axustes con posterioridade, por iso podemos facer ese programa. O programa o tema de por que optar por ese, porque de ámbito nacional, especializado únicamente en turismo, e porque se considerou que era o mellor para poder facer ese tipo de programas, dando a coñecer a CEE a nivel nacional. Dentro da programación que estamos facendo e apostando, e considerando que, a fin de contas, é unha inversión
que mellora, pois, teño bastante contacto con a hostelería, con a restauración, por lo que me dan conta é que se mellorou bastante neste ano, desde que estamos facendo esta promoción turística de CEE, pois que se ha incrementado bastante considerablemente, non solamente no sector de hostelería e restauración, sino tamén no sector do comercio. Un programa cercano, donde estiveron invitados pois, os sectores de CEE, todos os sectores, prácticamente tanto de comercio como hostelería, restauración, técnicos do Concello, en donde se deu pues, a importancia que ten que ter CEE no ámbito do turismo. Bueno, a súa opinión eu difiero bastante dela, conozco este programa desde antes da pandemia, e moitas veces nele non ten unha repercusión mediática moi grande. Isto, como vostede naceu no Starlight o ano pasado, como presentador que conozco, bueno, estes andan todos a buscar contratos e a levarse a pasta. Este fundamento desa maneira que, evidentemente, o turismo si crece por camiño, porque o camiño é máis o turismo local, porque Paso da Morte teñen a CEMA unha ferramenta maravillosa para facer promoción todos os localmente. Se esta promoción fixera con distintos concellos e revertira eses 15.000 euros entre todos os concellos, se podría beneficiar igual, que é moi necesario como centro local que é de todos os camiños do turismo da Costa da Morte, todas as infraestructuras que temos, que sabemos perfectamente. Pero bueno, simplemente nos como oposición, Eu non coincido con a súa opinión, sabéis perfectamente que non coincido con a súa opinión porque o digo moi claramente. Nunca houve unha aposta forte por enfocarse desde o ámbito turístico. Sempre se pensou no ámbito turístico pois en outros concellos da comarca e non en CEE. Sempre foi enfocado como un concello de prestación de servicios, pero que turísticamente ten moito potencial. Non digo que con anterioridade se fixera incorrectamente, porque creo que foi correcto, porque convertir en CEE nesa capital de servicios que somos agora, pero que agora desde que eu cheguei á alcaldía, a promoción turística pois va incrementándose. Creo que hai moito que ensinar de CEE, non solamente turísticamente somos concellos donde, tanto na FEMAT como na Asociación do Camiño Fisterra Muxía e demais, o que percibo dende dentro é que sempre a CEE sempre se lle relega ou se lle aparta do enfoque turístico. Cando ten moito que ensinar turística. CEE turísticamente, se estuvera solo non sería nadie, non aparecía ni no mapa. Vostedes saben que eu chame a comarca finisterrana, que é o que atrae. Isto non se inventou o turismo en CEE ahora que chegou vostede. O Camiño dos Faros, o Camiño de Santiago, Starlight, Marbador, todo iso genera turismo. E o deporte genera moito turismo. Vímolo como un referente total, non? Cada un ten que estar no seu. Evidentemente, as promocións individuales, bueno, están ben, pero se necesitan por todo o territorio. Nos chama a atención que 14.500 euros son moitos cartos para 4 horas de programa en directo. Isto costa cartos. Mellor que mancomunara ou que buscaran outra opción. Esa é a nosa humilde opinión desde o Partido Popular. Gustaríame apuntar, vostede dixo que non se fixera nada. Aquí hai que recordar que quen fixo, o que se fixera que non se fixo mal. Non nos podemos olvidar do traballo que fixo Nelia no seu momento, coa promoción do camiño, que a promoción que se fai agora non é a que está chegando agora. A promoción que se fai agora virá despois, non se recolle inmediatamente, como ben sabemos. Nelia puxo a cero o camiño, bueno, Nelia e todos os concellos da Volta, e hai que acordarse do que fixeron, que foi moito e moi importante para a Costa da Morte. Sin duda. Pero quero dicir que noutros foros CEE, non quero buscar, noutros foros CEE sempre está relegado como a un segundo plano no ámbito turístico, cando turísticamente tenemos moito que dicir. Estou dicindo eso. Nelia, evidentemente, que empezou coa promoción do camiño desde Santiago a Fisterra a Muxía foi dende Nelia. Facían o camiño, os alcaldes fixeron o camiño. Fixeron o camiño para promocionar turísticamente este punto. Pero é certo que incluso en algún concello, e aquí temos falado noutras legislaturas, incluso, que algún concello trataba de desviar e que non pasara por seu camiño ou non. É dicir, que temos que estar seguindo pelexando turísticamente para poñer a CEE no mapa turístico, desde sempre. Porque CEE sempre ten que loitar 40 veces máis que algún outros concellos para
promocionarse turísticamente. É unha realidade que vivimos desde aquí. E creo que Cee ten moito potencial turístico. Ten moitísimo potencial turístico. Por suposto que ten potencial turístico, pero Cee tamén hai que recordar, se desde cando faz o camiño de Santiago a Cee, eu que fixen o camiño desde Francia, agradeces moito, tens que chegar ás cidades grandes para ter servizos. Cee é o único pouco de servizos, iso hai que vendelo, é o único pouco urbano que hai, no? É moi importante cando faz o camiño encontrar un hospital, todo o que ten Cee, porque ten todo. Entre Cee e o Corcubión temos todos os servizos, entonces esa por si sola é unha promoción importantísima. Claro. Pero coincido completamente contigo nese aspecto. É dicir, temos todos os servicios e temos todo o potencial, moito máis, con o mellor, algún outros concellos. Que temos que traballar de forma conxunta en promocionar o territorio, sí. Pero que ten que ter unha posición relevante, sí. Porque, como acabas de dicir, ten todos os servicios. Ten hospital, ten todos os servicios. Cultura, deporte. Outro concello pode ser referente en deporte, pero Cee tamén é referente en deporte, que ten unha piscina municipal que move a toda unha comarca. Non é un campo de fútbol solo. E temos unha pista de atletismo, é dicir, a ver, eu o que pido a todos é que valoremos un pouco máis, e non o digo por vostede en concreto, pero que hai que valorar un pouco máis Cee. A veces o que sinto é que me falta esa valoración por parte de alguna persona. Alguna cousa máis? Se refiere a mí? Genéricamente. Non me refiero. No. Que traballo na poboación de algo sei que o que des. Pois... No, Venega, sí. Isto non acabaste, non? Acabaste, Sí. Ben, alguna cousiña, vais a cometer a renovación da Rúa da Flor. Queríamos saber se as rúas da parte dereita subindo, que son máis as únicas que hai, no edificio, frente ao edificio que hai frente a Fersi, pois se van a ser retocadas ou se van a quedar co mesmo ancho, porque a veciñanza estamos a preguntar e queremos... Estamos no proxecto de cumprir unha normativa con accesibilidade. Ali en esa zona hai unha parte que leva o mesmo ancho e outra parte que é unha parte en cemento con unha especie de rígola no medio, pero bueno, podes ver o proxecto. Sí, o proxecto solicitei no pero non o teño. Tampouco fai tantos días que pero eu tampouco non hai que... Pero por eso eu pregunto, porque supoño que a obra xa é inmediata e queremos saber que temos que contestar aos vecinos que nos preguntan nada máis. Entonces, para que me quede claro, vai a ser o mesmo ancho ou evidentemente hai que cumplir a normativa? Hai que cumplir a normativa que as aceras en frente ao edificio de Fersis, en frente ao edificio aí sí, claro. Digo, porque además... Creo que o que se vai a reducir, creo que son solamente dúas plazas de aparcadoiros. Estou falando de memoria porque son moitos proxectos esas. Pero creo que aí se reducen solamente dúas plazas e levan, sí, o mismo ancho que ten. Digo, porque ademais naquela zona, para mellor en outras non será, o que pasa é que moitos dos coches aparcan xusto encima da beirarrúa e claro, iso ainda por riba estreita un pouco máis a beirarrúa, entón, bueno, era simplemente iso e, bueno, se nos poden estar solicitado o proxecto, a ver se non lo poden pasar aí, os máis pedidos se non lo poden pasar, todo xunto para eu... Solicitaste varios. Sí, por eso, sí, sobre todo os proxectos se poden De todas xuntos, formas, agradecer. se entras na plataforma de contratación do Estado están publicados, son públicos. Os proxectos Sí, está íntegro o proxecto. Na plataforma de contratación do Estado están todos os proxectos, todos os que están licitados, tes aí todo o procedimento, o proxecto íntegro. Perfecto. Podes entrar. De acordo. A altura do paso de peatóns que houve un atropelo fai uns meses, falo antes de subindo, antes de chegar ao cruce de Toba, frente á tenda que hai de maquinaria agrícola, hai un cartel que creo que pon Toba, ou non sei que pon, amarrado, ademais así, amarrado nun poste, amarrado con unhas cordas, con uns cordeles. Bueno, pois, non sei, non é a maneira de amarralo, estaría como ten que ser, pero bueno, ahora está amarrado con unhas cordas, con mal amarrado, e con estes temporales que están tratando a ver, son un perigo, eu creo que é un perigo. Entonces, sería o ben quitado, se non é de outra maneira, e pon a granxa toda, a enseñada da compañía. E bueno, é dicir que a veciñanza preguntanos se vai quedar así ou se é un perigo que non pode estar así, e iso é certo.
porque podes marchar co aire provocar un accidente. E por último, na Armada, a altura dos números 40 e 42, os donos, agora destas vivendas, no número 40 e 42, teñen presentado reclamacións, denuncias sobre as fincas lindantes. Hai unha que sempre que se denuncia, pois sí que acometen a limpeza, pero hai outra que afecta a dúas vivendas, a 40 e 42, que está pola parte de atrás, que non a limpan desde fai máis de 4 anos. E, de feito, fixeronse reclamación no ano 22, en xullo do 23, en maio do 25 e en maio do 25 outra vez por diferentes persoas, por as dúas vivendas. E vostede editou resolución respectiva en xullo do 22, en xullo do 23, en agosto do 23 e en xullo do 25, pero esas limpezas non foron acometidas polos donos e eu creo que, igual que se fixo en outros casos, pois hai que acometela e pasarlle a quen corresponda aos donos, pasarlle a factura e acabar con aquilo, porque ademais a finca está chea de maleza, está chea de árbores caídas, cortadas, caídas, deixadas ali. Hai ademais estruturas metálicas de non sei que, non foron capaz de identificarnos tampouco de que eran. E claro, todo iso agrava evidentemente a posibilidade de incendios, está claro, e agora que aquí variante do incendios evidentemente é casi nula a posibilidade, pero que si é que é moi insalubre ter aquilo ali pola cantidad de ratas que se lle colan as vivendas, a 40 e 42 na casa. Entonces, a pregunta é por que non se acomete esa limpeza e se vai a cometer en breve. Bueno, se recordas, aprobamos non fai uns meses un convenio que asunta con Seaga porque nos limpian hasta 10 hectáreas. Están con un plan contra incendios e unha vez que este eso, pois todos os procedimentos que estén en execución se lle dá traslado a eles a limpian e se lle pasan directamente o custo aos propietarios. Así que, isto a ver se aceleramos con eso e se as limpian directamente. Todos os procedimentos que estén así. Pareceme ben, e ademais comentamos así aos vecinos cando foi, pero eles contestaban aí con razón, porque non se cometeu o 22 e a 2023 que se quitaron as perspectivas resolucións en xullo de agosto, que non se debería ter feito, e non esperar agora que teñamos ese convenio. Se tenía que revisar os expedientes a ver se estaban todos notificados e todo, porque non solamente hai que comprobar logo se están notificados, se foron publicados no boletín, non solamente que se chega a notificación, se chega a notificación o que denuncia, pero hai que comprobar se o denunciado recibiu e tendría que repasar os expedientes. Pois repase e se non, pois, en fin, digo que se debería de ter feito ese traballo por a insolubilidade que supón ter aquel lado das vidas. Nada máis. Eu sí que teño unha pregunta. Mirei na plataforma de contratos justamente porque comentan os veciños o mismo que falábamos outro día da pista de cabaleriza, teñen a mesma sensación que en Chajarís, pois que quedou moi estreita. Non sei se é, polos derrames que fai o propio asfalto, por limpar as... Non o sei, eu pasei por ali, pero tampouco vou moito por ali, non coincidín con ningún coche. Eu no proxecto vin que ten que ter 30 metros de anchura, supoño que estará, tampouco fun a medir, pero supone, pero protestan polo mismo. O mismo que xa de cabaleriza, se está feito. O ancho é o mismo, é que se aglomerou incluso, se aglomerou un pouco máis. Non, lle dá a sensación que non hai máis. Vale. Despois, outro día, teño 3 rombos, xa acabo. Outro día comentei aquí o dos troncos e das ramas do polígono, os troncos si que retiraran ramas non, pero díxome... Sí, que fallen coa persoa que vai a recoller, que se estropeou a máquina, e van a vir a finales desta semana ou pa semana que ven. Chamei-lles para preguntar por que non habían vido, e me dixeron que se estropeara unha máquina ou unha... Non, é que agora é que levaron máis horas. Pero es que acumulamos ali para que recolleran todo. O que podamos de Alameda e todo eso, o acumulamos aí, porque así levan todo. Vale, perfecto, moi ben. Despois, no Parque da Meixenda, que tamén lle comenten aquí na pista, e sei que estuveron arreglando, vou a comentar que mandaron un vídeo do que me dixeron. Saben que arreglaron ali, que foron a poñer cemento, taparon,
só onde estaba roto, bueno, din que as redes que non están en bon estado, pero o que me di comentan é que parece que hai que facer o furado máis fondo porque que se puso ali cemento porque parece que unha vez que mete un tubo para dentro para o tema das redes, que a tensal a rede vai tirando do poste e vai se acortando e acaba rompendo o cemento. Entón, parece ser que se fixo algo similar en Brens, que se podía fazer como Brens, que era a maneira de que quede ben. Eso é o que me comentaron. Saben que estiveron ali, pero que eso acaba rompendo porque acaba cedendo. Vale, entón se non roubo ben. E despois, teño tamén un roubo, o outro día unha vecina chamou ao Concello por un tema de recollida de enseres, chamou o luns, 27 de outubro, e deronlle a recollida para o 7 de xaneiro. Que é unha barbaridade, claro. Para o 7 de xaneiro. Entón a persona parecíalle moito, porque decía, bueno, neste caso era un armario, decía, se teño colchóns na miña casa ou teño algo, para o 7 de xaneiro, que había moita lista de espera. Outra veciña de Brens chamou, e tamén lle daban para moitísimo, ao final de fixo chamou a Corcubión. En Corcubión teñen os que levar o puto que lle dan, como non teñen tanta lista de espera como aquí creo que os miércoles en Corcubión, parece que hai xente que se está levando os martes a Corcubión, e que recollen en serio, hai que levarlos ao punto que eles se digan, evidentemente. Entón, eu o que sí quero comentar ao mellor, que non sería malo, porque é verdade que hai moita xente de fora, que ao mellor a xente non sabe que hai que vir aquí a apuntarse, bueno, parece que moita xente sí, porque se hai tanta lista de espera, pero porque é que están todos os contenedores cheos de enseres. No meu edificio, se ir máis longe, eu pregunto no edificio, e a xente di que non é do edificio, ven xente de non sabemos onde, depositan ali. Claro, cando tires a recoller a basura, non están obrigados a recoller eso, a veces levan, pero a veces hai máis enseres que basura. Levamos unha temporada, mesas, armarios, mesillas de noche, pero parece ser que en varios contenedores. Entón non sei se agora mesmo, para solventar esta lista de espera, sería posible que mellor houvese un día máis de recollida, non sei. Isto que unha chamado luz para o 7 de xaneiro, pero outra veciña de Brens dixo o mismo, e que o levou a... Sí, é así, verdad? Que hai moita lista de espera. Sí, pero estáse adiantando todas as recollidas todas as semanas. Que Sí. pasa que en decembro 24 e 31 cada mércoles que é cando se fai a recollida. Vale. Entonces, estáse dando esas fechas hasta que a empresa nos dé as fechas definitivas de decembro, pero vas a recoller antes. Vale. Están facendo recollidas. No, que de feito me dixeron que estaban recollendo máis enseres do que recollen habitualmente, que están os traballadores, me refiro, pero claro, é un problema. E ao mellor, eu creo que como recordatorio, pois ao mellor hai moita xente que non sabe que hai que vir aquí e pedir que hai que recoller, porque non poden estar os enseres todos polo pueblo, porque hai colchóns en todas partes, pero é unha locura, en xeral. Entón a xente vai tirando os enseres por aí, non os deixan no seu contenedor, pero vai tiros por outro lado, unha mala imaxe para o povo. E ao mellor, bueno, non sei, unha nota informativa, algo dicindo que hai que vir por aquí. Pola nosa parte, nada máis. Gracias. Que te recuperes.